como se chama, cantos anos ten, e conteme un pouco a súa vida desde que se Eu xubilou. chamo Inocencio Corval Iglesias. Teño 91 anos, e ando con 92. E traballei toda a vida aquí no campo, aquí en Locoseno. E teño 2 fillos, e agora están traballando, e eu estou aí na residencia. Como foi a súa vida despois da xubilación? Bueno, tuvo entre todo que estuvo moi malo. Estuvo moi malo, moi malo. Xa contaba que iba para outro mundo, pero salvei. Eu non era de morrer. Entón sacaronme da residencia e despois levaronme a outra casa, así, para unha residencia. E porque nesta non había sitio. Porque o que leva esta residencia é meu sobrinho. Entón, cando tuvo sitio, mandou-me ir para aí. E agora estou aquí, estou encantado da vida. Como se sente de ánimo e de saúde? De saúde teño de todo, pero vou ben, estou, no sentido estou ben, pero das pernas fallo. Como é un día normal na súa vida aquí? Para min é ben, porque ven os netos, ou chaman, agora acabou de chamar o fillo, se non é un e o outro, pois chaman, que muller non tuvo homens, e os netos homens, e os fillos homens, vai de todo homens. Bota algo de menos da súa xuventude? Bueno, pois mira, agora chega un punto que non te se recorda eso, ni nada da juventude, ni nada, non sei, eso olvídase todo. Eso. Como lle gustaría pasar este próximo inverno? Pois, pasado como pasado. E aí onde estamos hai calificación, aí todo está moi ben. Iso é, sinto-me ben. A estar a gusto, está encantado na vida. Non sei se ten vostede algún proxecto, algo que lle gustaría facer dentro das súas posibilidades neste tempo. Pois agora non penso en fazer nada ni nada. É como que se entrega e dice, bueno, pois eu fai de mí o que queiramos. Non sabe. Entón agora estou aí e non penso nada ni nada.